de sexto B e somos expertos na maxia. Comezamos. A maxia é unha ciencia oculta que pretende producir certos actos con resultados contrarios ás leis naturais. Antes que, aparentemente, non ten unha explicación lógica, pero consiste na rapidez e na agilidade dos que os realiza, mediante enganos que, de algúns medios físicos ou químicos. A maxia existiu dende o inicio da humanidade. Están todas as culturas. Temos diferentes tipos de maxia: necromancia, piromancia, invocación e taumaturxia. Agora os deixamos con maxia ao longo da historia e tipos de maxia. A maxia ao longo da historia foi moi importante para a humanidade e hoxe imos a contarvos a súa historia. A historia da maxia é rica e variada, reflectindo as súas crenzas e valores en cada época e cultura. Na antigüedade a maxia tiña unha relación coa religión. De feito, os sacerdotes tiñan un punto medio entre os deuses e a humanidade. Facíanse rituais para proteger os fogares e as civilizacións gregas, babilónicas, egipcias practicaban distintos tipos de maxia. Durante a Idade Media, a percepción da maxia cambiou. A Inquisición e a Igrexa Católica comezaron a ver a práctica máxica como unha ameaza, asociándoa co diabo e a bruxería. Co Renacemento, a maxia volveu a ser vista con interese, especialmente despois dos estudos da arqueonomía e a filosofía hermética. Pensadores como Cornelio Agripa e Paracupia exploraron a relación entre a ciencia e a maxia, intentando comprender as leis do universo. A partir dese momento, a maxia empezou a verse de forma de comprometimento e non só como unha superstición. A partir do século XIX e XX, a maxia transformouse no espectáculo que é hoxe en día, e magos como Harry Houdini elevaron os trucos de maxia a un seguinte nivel. Hoxe en día, a maxia continúa fascinando a xente. A maxia é un reflexo do desexo humano de explorar o descoñecido e o sentido ao mundo. A través dos séculos, a maxia mantén a súa esencia, a capacidade de sorprender, maravillar e conectar co inexplicable. E agora damos a quen dos nosos compañeros que van vos explicar os tipos de maxia. Christopher, ¿cuáles son os tipos de maxia? Hai unha chea de tipos de maxia, pero nos agora só imos explicar 4 tipos. Necromancia. É unha técnica maldita innata de tipo ofensivo. Tamén hai piromancia. É cando o adiviño ou adiviña observa as chamas dun lume ritual, dunha vela ou doutra fonte de chamas e interpreta as distintas formas que distinguen nele. Hai un tipo que se chama a invocación. É un tipo de maxia que permite invocar os seres criaturas ou elementos onde se atopan os usuarios. E por último, a taumaturxia. É a preparación práctica da maxia para xerar cambios no mundo físico. E agora damoslle o paso aos seguintes compañeros que van falar homes e mulleres ao longo da historia da maxia. Homes, mulleres, na maxia ao longo da historia. Aquí tedes algúns magos, como Harry Houdini, tamén Juan Tamariz, Fai Presto e Misty Lee. Harry Houdini naceu o 24 de marzo de 1874 en Budapest e faleceu o 31 de outubro de 1926. Comezou a traballar desde moi cativo para axudar a súa familia cos gastos económicos, cos problemas económicos. Un día viu un mago e gustoulle tanto que comezou a practicar a disciplina, ata converterse nun ilusionista escapista moi famoso e coñecido. Misty Lee, a súa carreira comezou cando preguntoulle ao seu amigo se podía axudalo no seu acto.
no ano 2010 convertiuse na primeira maga da historia. É consultora de maxia, actriz e comediante. Fai presto, elixida maga no primeiro plano do ano do Círculo Máxico e, posiblemente, a maga de primeiros planos máis grande de toda a Gran Bretaña. De feito, atribúyese a creación do xénero maxia de cerca. Aparte, actuou para a raíña, varios membros da familia real e celebridades. Juan Tamariz naceu o 18 de outubro de 1942 en Madrid. É un ilusionista e humorista español. Juan Tamariz coñeceu a maxia aos 4 anos. Cando seus pais o levaron a un teatro a ver a un mago, decidiu comezar a súa aprendizaxe máxica. Juan Tamariz caracterízase porque cada vez que remata un truco de maxia, imita a un violín. Foi a nosa figura para a nosa disfraz de entroido. Este foi o noso disfraz de entroido deste ano. E agora vos imos delitar con uns trucos de maxia. Empeza a miña compañeira Eugenia. Todas. Ahora eu vou facer un truco da maxia e para iso eu necesito un voluntario. Leticia. Escolle unha carta. Mírala ben, enseña al público. Pero a mí, público, no me digáis nada. Ponla donde quieres. Perfecto. A túa carta era de cor negro ou vermello? Negro. Cogemos 4 cartas. 1, 2, 3 e 4. Escolle un número, 2 ou 3? 3. Quitamos estas 3 cartas. E a túa carta é esta. Sí. Eu os deixo con miña compañera Olivia. Hola a todas a todas. Agora, toca vos facer un truco de magia. E tamén preciso un voluntario voluntario. Primero acompaña las cartas. Escolle unha carta e ensino ya ao público. Pero a mí non me digáis nada. A ver. Vou colocar a carta pola mitad da baralla. Dime un número de 1 ao 3. O 2. Que a carta suba ao lugar indicado. Chas. Non é 1, é a 2. Esta é a 3. Pois imos intentar outra cosa. Chas. Todas as cartas están dadas a volta, menos unha, que é a túa.
Eu vou facer o último truco de maxia e para isto preciso un voluntario. Mario. Escolle unha carta. Enséñase ao público. O que ti queiras. Agora, a túa cartera vermella ou negra? Vermella cantas letras ten? Pois imos quitar as 7 últimas cartas. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. A ellas juntamos con unha soa letra. Agora, elixe un número, 5 ou 6. Pois imos quitar as 6 últimas cartas. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. E agora, 6 ou 7? Pois imos quitar as 6 últimas cartas. 1,